durante 8 séculos a lengua, temos a obriga de continuar que siga viva. Eso está clarísimo, depende de nós. Se esta xente conseguiu sin medios, sin internet, sin a nube, sin teléfonos móviles, que a lengua estivese viva con todas as prohibicións que tiveron durante séculos e séculos, temos que tentar que a lengua siga viva. Dona Castelloza, que sería a dona do Castelo de Oza, é moi interesante que ponga aquí. Cando abrides un códice medieval, que non podes abrir todos os días, tedes que pedir un permiso, damos unhas luvas de látex, tedes que estar vixiados cunhas cámaras, non podes escribir nada no documento. Cando facedes iso, vedes un códice medieval que fala da vida dos trovadores e das trovadoras, normalmente hai a foto, que eu digo, como un selfie, non é un selfie, pero é como a ilustración, non? A miniatura que a debuxa. Logo hai isto que se chama vida, que é a biografía da persoa en cuestión. Neste caso, a biografía é moi simpática, porque o que pon é bueno, dona Castelloza era muller de fulanito de tal, pero amaba a outro. E di o nome do que amaba. Por que? Porque as trovadoras eran casadas moi novas, con 12, 13 anos, normalmente con xente moi maior. Eran relacións por cuestións de poder, pero non había amor nesa relación sentimental. E estaba aceptado, máis ou menos, que unha muller nova casada cun nobre amase a outra persoa. É importante, aparece na súa biografía. E logo aparecen as cantigas, aquí debaixo. Así que para a documentación, neste caso foi sinxelo por internet, ainda que tamén fun a Francia a documentarme, pero por fortuna moitos destes códices están escaneados a alta resolución e podedes consultalos. Este, por exemplo, é un códice escaneado a alta resolución que está na Biblioteca Nacional Francesa. Así que non hai que pedir permiso, non hai que estar completamente vixiado. Italia, como a nosa, digamos que Elvira é ese personaxe que une as dúas, as nosas tradicións. Cando se acaba o libro, o final, para algunhas persoas, o final acaba así, non lle dá máis voltas, hai outras persoas que sí que se decatan do que eu quise facer no final. Moitas persoas non se decatan, pero da igual, porque ao final entendese a mesma maneira. Pero para aquelas persoas que se decatan, vos igual ainda sodes moi novos para entenderlo, porque hai que ter un certo coñecemento da lírica galego-portuguesa. Agora, na primeira avaliación, supoño que estudastes as cantigas e igual xa tedes máis dominado este tema. Ao final, eu deixo caer que igual Martín Kodax podía ser unha muller, por iso chamase Martín, é o nome do final do libro, é que igual esa porta queda aberta. O mellor Martín Kodax era unha muller que escribía de esa maneira. É unha chiscadeira que eu fago, non hai probas disto que estou a dicir, pero gustábame deixar un final así aberto. Que pasaría se en Galicia houbese trovadores? Ainda non se toparamos documentos que así o acrediten. Eu espero que algún día alguén de vos, se vos sodes investigadores ou investigadoras en historia ou en literatura medieval, quen sabe se un día dentro dunha biblioteca, un convento en Lisboa ou dentro dunha biblioteca en Estados Unidos ou en Francia ou aquí mesmo, a topar un códice ou un pergamiño con algún documento dunha trovadora. Polo de agora, só os occitanos teñen estas probas. Para os probablemente de María Valtera, María Valtera sí que sae nas cantigas, descrita como sograresa, debeu ser alguén moi importante, pero, por exemplo, por ser muller, en esa época, parecía que non lle daban tanto.